Foi na zona do muelle, aquí no muelle, estaban dentro duns tubos que temos, estaban dentro, os nosos vigilantes foron botalos dali, e foi cando se armou a tangana, gracias á Policía Local daqui de Rianxo, que interveu no caso e pudo reducir os furtivos. Segundo explicou o propio patrón maior rianxeiro, nas últimas semanas estáse a notar un novo repunte no furtivismo nas súas concesións. A situación vese agora ademais agravada pola violencia que estes exercen contra os vixilantes do pósito, como acontecía esta pasada fin de semana. A verdade que levamos unha tempada que isto está volvéndose moi loco, co tema de bandas que hai de furtivismo, e a verdade que ainda por encima de sacarnos o marisco están se volvendo moi agresivos. No aspecto está que nos últimos meses xa houve varios altercados con vigilantes. As medidas que se toman dende a administración son insuficientes. Ao final vai ao juzgado e no juzgado quedan nada. Volven ao día seguinte, volven a estar outra vez aí. Isto hai que tomar outro tipo de medidas ou cambiar o que é a forma da denuncia ou non sei como facer, pero algo hai que cambiar porque o traballo que están facendo as mariscadoras a pé e máis os mariñeiros é grande para aguantar o marisco ano tras ano, a inversión que se está facendo tamén nas playas, e para que veñan este tipo de xente que che arrasa unha playa, a verdade que é moi duro. Non lonxe de alí en Cabo de Cruz, a actividade dos furtivos tamén é alta. Os vixilantes día sí e día tamén intentan por todos os medios poñerlle coto, logrando recuperar no último mes uns 500 kilos de marisco recollido de xeito ilegal nos seus areais.